Superou o primeiro chanzo da investidura, pero agora Fátima Abal quedalle o máis difícil conseguir un goberno de maioría no pleno cambadés. A socialista non o vai ter doado, xa que para iso precisa do apoio do BNG. Os nacionalistas din estar molestos polo xeito no que se fixeron as cousas na véspera do pleno de investidura. No bloque cualifican de reparto de botín o acordo entre PSOE e Somos Cambados. Piden que as negociacións comecen agora e que se fagan a tres bandas. Creo que os nosos compañeiros de goberno non son conscientes de que aquí ou se goberna con 9 ou non se goberna. Entón, agora queda a negociación de goberno, toda. E o bloque vai a negociar. Ahora. E agardamos tamén que sexa unha negociación seria e non a chapuza que foi hasta ahora. A alcaldesa restalle importancia ao entendemento con Somos Cambados, di que non é un pacto de goberno, aínda que recoñece que nas conversas si se abordou o reparto de áreas. É certo que si se fixo unha xestión de algunhas áreas ou unha cesión, por así decirlo, de algunhas das áreas de Xosé Ramón Abal para Somos Cambados, pero non quere decir que o resto todo de áreas que tiña Xosé Ramón Abal que vayan a ser asumidas polo PSDG-PSOE, senón que nós sí que negociaremos e sí que falaremos co BNG. Pero dende Somos Cambados si falan da sinatura dun acordo condición para apoiar, din, a Fátima Abal na súa investidura. Agora din confiar en que o BNG se sume. Desexamos e esperamos que o BNG se sume nos vindeiros días a este acordo asinado onte pola noite polo PSOE e por Somos Cambados. E, bueno, o noso compromiso, dende logo, é para 4 anos, para ter un goberno estable e sólido. As negociacións entre PSOE, Somos Cambados e BNG encaran esta semana unha nova fase. Está por ver se o municipio estará finalmente gobernado por un bipartito en minoría ou por un tripartito con maioría absoluta no pleno.